Ourense acollerá esta fin de semana un seminario onde participarán medio cento de comunicadores meteorolóxicos de toda España. Así, a Asociación de Comunicadores Meteorolóxicos de España, tamén coñecida como ACOMET, a Comet, desenvolverá na provincia o seu sexto seminario a nivel nacional. Comete a Asociación de Comunicadores de Meteorología, unha A asociación a nivel estatal que reúne a todos os comunicados de meteoroloxía, tanto de medios de comunicación como de organismos sociais de Meteo Galicia e MET, e que naceu no 2013 como unha forma de unificar a nosa mensaxe para que a meteoroloxía e a climatoloxía pues, se sean máis agradable e entendible para o público en xeral. As charlas do sábado e o do domingo pola maña son abertas para todo o público. O sábado serán no Marcos Valcárcel e o domingo no Liceo falaremos, como decía, de Galicia, de cambio climático na xornada do sábado e o domingo centraremoslo máis nunha mesa redonda onde cada un ponemos o noso grande área sobre a comunicación meteorológica. E despois hai unha parte privada para socios da Ecomet que se desenvolverá o do Benres con unha visita guiada para que coñezan a cidade e o sábado visita a Central Hidroeléctrica de Iberdrola en Santo Estevo de Herber de Sil e unha visita ao Parador de Santo Estevo.